Eu quero un concello para todos e todas, non só para algúns, familiares de ou amigos de. Un concello onde transparencia, honorabilidade e xestión comunitaria sexan algo máis que conceptos, sexan realidades, medibles. Por iso, Ourense en Común dótase de ferramentas de participación de democracia directa. Por iso, eu súmome ao proxecto de Ourense en Común.